A Axencia Galega de Turismo propuso e o Consello acordou, na liña, ademais, dun compromiso que eu mesmo adquirín durante o discurso de investidura, a creación dun área de termalismo específica na Xunta de Galicia para aglutinar as diferentes áreas que nas diferentes consellerías a día de hoxe se adican a esta materia. Estou falando de vicepresidencia primeira na parte de recursos mineiros, sanidade na parte que ten que ver o termalismo con sanidade, turismo o que ten que ver con turismo. Bueno, pois o que facemos agora é crear esta área específica que dará encadrada na Axencia de Turismo de Galicia, pero o que fará é coordinar e asumir as competencias que ata agora estaban sobre termalismo residenciadas en varias consellerías, entendendo que a parte máis importante, máis visible, non a única, pero con máis proxección exterior, é a que ten que ver con termalismo como recurso turístico. Por eso se creará esta área de turismo termal na Axencia de Turismo de Galicia, área específica, e ademais vai ter a súa sede na cidade de Ourense. As funcións son varias, pero para resumirlas, aparte de aglutinar todas as competencias, pois fomentar a modernización de infraestructuras existentes e crear novas, mediante a convocatoria das axudas, crear novas infraestructuras, diversificar o sector para atraer novos segmentos de poboación na utilización do termalismo, promover a integración do termalismo galego en proxectos europeos de turismo de saúde ou a creación dunha marca propia que identifique o turismo termal galego. Son algunhas das funcións que terá este órgano de nova creación e que terá a súa sede na cidade de Ourense.